Comité Pulpería O Castelo, Rúa Nova 23, e preséntolles a tapa brocheta de pulpo con zamburiñas en salsa do viño Mencía. Bueno, pues pensamos en hacer unha pulpería, en facer algo co pulpo, e preparamos unha tapa tradicional que leve pulpo, que se chama pulpo con zamburiñas á parrilla, que o pulpo é cocido a galega normal, cortámoslo así, e a zamburiña tamén é cocida. Poñemos un trozo de pulpo e unhas zamburiñas, ahora poñémoslo así á parrilla, deixámoslo como un minuto, vamos a voltar, e agora esta salsa viño, isto como decorativo, e aquí temos brocheta de pulpo con zamburiñas o viño Mencía. Eu creo que acompañando con viño rico Mencía, Ribeira Sacra, pois está moi bon, pero bueno, se alguén quere outra bebida, unha cerveza, un refresco, está moi bon.